no horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca. Ola, moi boas, sexan benvidos a unha nova edición de Informar, que comezaremos falando dos efectos da borrasca Ana que provocaron algúns danos no paseo marítimo da Lanzada. Estaremos tamén en Noia, onde o balance da campaña marisqueira está a ser máis que satisfactorio. Estes temas e máis hoxe aquí en Informar. Comezamos. Galicia disporá dun 4% máis de posibilidades de pesca para o 2018. Acordo entre a Xunta e a Confraría de Carril para a futura reordenación do peirao da localidade. A campaña marisqueira de Noia preséntase como unha das mellores dos últimos anos, con 11 millóns de euros xa facturados. Satisfacción tanto no seo do Ministerio como da Consellería ante o resultado das negociacións das cotas pesqueiras para o próximo ano. Galicia disporá de 20.000 toneladas máis de peixe e marisco, un 4% máis con respecto á proposta inicial da Comisión Europea. Os principais avances céntranse na pescada, que finalmente se reducirá nun 12% no Cantábrico Noroeste e nun 7% no Gran Sol, en lugar do 30% proposto en principio. Un consejo del cual nosotros hacemos una valoración positiva ante una propuesta durísima por parte de la Comisión, de la misma manera que lo ha sido el proceso de negociación, insisto, porque nos ha costado mucho mover a la Comisión, sobre todo, ahora lo veremos en el caso de la Merluza Sur, para alargar el rendimiento máximo sostenible al año 2019 y conseguir esta excepción. Pola contra, incrementase a cota do galo, especialmente da raia, nun 15%, e mantense a do rape. A nota negativa ven da man do Xurelo, posto que non se conseguiu frear a caída na zona 9A. A este respecto, a ministra de Agricultura e Pesca indicou que existe a posibilidade de trasvasar cota da zona 8C, que rexistrou un incremento do 21%. Este incremento nos permite que en su conjunto el jurel se mantenga en unos niveles iguales, similares a los del año pasado, compensando la bajada del jurel sur del 24%, donde la Comisión ha insistido en no moverlo en el rendimiento máximo sostenible para el año 2018 y lo que sí que hemos logrado es solicitar al ICEX un incremento de la flexibilidad del 5 al 15% entre ambas pesquerías, entre el oeste y el sur. En canto ao reparto por segmentos de flota, a ministra destacou o bo estado en que queda o Gran Sol, mentres que no que respecta a flota costeira, especialmente a de artes menores, é necesario mellorar a xestión nalgunha especie, como por exemplo a pescada. Neste punto xa se iniciaron as conversas co presidente da Federación Nacional de Confrarías para a elaboración dun plan de xestión trimestral que axuste o esforzo pesqueiro ás posibilidades de pesca. Un treito duns 30 metros do paseo marítimo da Lanzada saía volando por mor do temporal esta fin de semana. Foi unha das incidencias que deixou na ría de Arousa o temporal Ana.
Quedou nun susto, pero puido ter graves consecuencias. Un treito duns 30 metros do paseo marítimo da Lanzada saiu voando. Foi ás 11 da noite con refachos de vento que roldaban os 130 km por hora. Con esa intensidade, a estrutura de madeira acabou atravesando a estrada, dando un xiro polo aire de 180 graus. A esa hora da noite non circulaba ningún vehículo pola PO 308, o que evitou que a incidencia rematase con danos maiores. Que afortunadamente non temos que lamentar ningún dano nin a ningún vehículo, ninguna persona, pero mirar como atravesou a carretera por onde pasa moito tránsito, sobre todo un domingo, e, polo tanto, iso é importante que non hubera pasado nada. Esta senda peonil de Madeira xa sufrira danos no temporal do pasado mes de febreiro. Daquela o vento provocara unha situación semellante o que implicou o reforzo de boa parte do paseo. Das a circunstancia de que sobre o tramo danado agora non se actuara, polo que dende o Concello piden á Xunta que se faga unha actuación global. Esta é unha zona moi conflictiva, moi complicada, pero é a segunda vez que pasa, polo tanto, que se revise e que se actúe en consecuencia valorando a zona onde estamos. Estamos en pleno Océano Atlántico, hai moito vento aquí, esperemos que non volva a ocorrer. O que lle pedimos desde o Goberno local a Xunta de Galicia, neste caso ao Director Xeral, é de que desta vez a ver se queda definitivamente resolto de parar para sempre. Xa. A Xunta pola súa banda anunciou xa unha revisión de toda a estrutura para evitar que se repita un episodio como desta noite. Nas zonas onde se levantou foi onde o vento incide por debaixo. Aquí a parte exposta era moi pouca, pero ainda así o forte vento que hubo parece que tamén o levantou. Na parte reforzada do ano pasado a parte exposta é moito máis grande, sen embargo aguantou perfectamente, polo tanto, inda que tamén teremos que revisar se hai algo danado da outra zona, inda que non se levantara, semella que a solución foi axeitada. Tamén hai que pensar que esta é unha zona pois que é dominio público de costas, vamos, que hai que facer as cousas con cuidado, por iso aquí hai unha pasarela e non é unha senda de formigón, e bueno, pois lóxicamente pois hai que ter medidas de especial cuidado, digamos, estético e ambiental. A contratación das obras de dragaxe do Porto de Carril podería producirse no último trimestre de 2018 despois de que a Xunta e a Confraría chegasen a acordo. Para os mariñeiros de Carril, a dragaxe é unha demanda histórica. O presidente de Portos de Galicia entende a reivindicación e apunta que se está a tramitar con toda a celeridade que permita a legislación. Nos agardamos a finales deste ano que entra, estou falando entre o terceiro e o cuarto trimestre, lá polo mes de outubro, polo mes de setembro, polo mes de novembro, contratar esa obra, a obra da dragaxe. Cando digo isto, quero facer patente as cautelas propias de calquer tramitación deste tipo que dependen dunha serie de administracións e dunha serie de departamentos de outras administracións. Outro dos asuntos estratégicos pro Porto de Carril é a ampliación da súa dársena para dar cabida a un maior número de embarcacións que a día de hoxe non contan con praza. O proceso de reordenación vai estar vencellado á dragaxe, sobre todo na zona da dársena antiga, onde se instalarían novos pantaláns. Por último, o director de Portos de Galicia comprometeuse a estudar unha proposta da Confraría para ampliar as súas dependencias ao segundo andar da lonxa. Durán indicou que dende o Goberno galego se está a definir a fórmula axeitada para poder destinar esta planta a usos formativos e tamén administrativos, tal como demanda a Confraría. Os representantes dos mariñeiros pídenlle a Portos de Galicia que apuren os prazos ao máximo, aínda que tamén celebran o consenso que acadaron en todos os proxectos que están en marcha. A lonxa se nos queda anticuada, se nos queda obsoleta pos tempos que corren, para a actividade que nos desenvolvemos nela é insuficiente, non solamente anticuada, senón que é tamén insuficiente. Espero que agora o presidente teña tempo de facer unha visita con nosas instalacións unha vez rematada a conversa aquí, e tamén a dársena, como ben di o presidente e recoñece, pois se queda pequena para a actividade que temos e para as embarcacións que temos no porto. Segundo apuntan dende a Confraría, destas melloras depende garantir o presente do seu traballo, pero tamén o futuro dun sector clave para a zona. Seguimos a falar desde actuacións portuarias desta volta da solicitude realizada polo Concello da Pobra a Portos de Galicia para a mellora do alumeado. Dende hai tempo, o Goberno Municipal venlle trasladando a Portos de Galicia dos numerosos problemas de iluminación existentes na esplanada portuaria, que están a levantar as queixas dos veciños, principalmente polo mal funcionamento ou a rotura das luminarias, aumentando a perigosidade tanto para peóns como para vehículos. Esa solicitude reclamaba ademais unha maior dilixencia nos labores de mantemento, que en moitos casos, ante a tardanza por parte de Portos, entidade que ten as competencias de usos nesa zona, asumía o propio Concello. De aí a necesidade de chegar a un acordo entre as dúas partes. As condicións do convenio pois están por negociar ainda con Portos, veremos quen fai a inversión, se a compartimos,
e despois como queda o mantemento sí que nos estamos dispostos a asumilo, pois a cambio tamén de algún beneficio para o Concello, pois como pode ser non ter que pagar ningún tipo de preocupación que facemos a veces do aparcamento, ningún tipo de tasa. O proxecto que baralla agora o Executivo prevé tamén o cambio do alumeado para conseguir unha mellora da iluminación a menor custe a través da instalación de lámpadas LED de menor consumo e menor contaminación lumínica. Eu confío na conservación e o respeto ao medio ambiente. Eu confío na pesca de boixura artesanal e selectiva. Eu confío no traballo feito con esmero e agarimo. Eu confío no mellor sabor e na máxima frescura. Confía na calidade e busca este distintivo. Pesca de Rías, de onde senón. A Confraría de Noia leva faturado xa máis de 11 millóns de euros no que vai de campaña, iso tendo en conta o peche de máis dun mes por mor da toxina. 11 millóns de euros. Esta é a cifra que leva facturado a Confraría de Noia no que vai de campaña, a pesar de permanecer preto dun mes parados pola toxina. A facturación supera xa a do total do pasado exercicio, polo que se prevé unha campaña histórica. Xa levamos facturados 11 millóns de euros, 11 millóns 90.000 euros, así, 11 millóns de euros a campaña. Bueno, porque os precios son fabulosos, como decimos, e as capturas tamén, levamos 1.600.000 kilos tamén da meixa berberecho, 1,5 millón serán de berberecho e o resto da meixa, pero, bueno, moi ben, da falta decembro, esperemos que suba un pouquiño o berberecho e máis a meixa, nestas 2 semanas, sobre todo, e, bueno, máis non podemos pedir. Agora, penso que non vai vir a toxina e traballamos tranquilos, ainda pois falta febreiro e marzo e despois veremos a ver, porque bueno, a campaña ir agora vai fabulosa. Nestas próximas semanas agardase unha suba da cotización no berberecho, pero especialmente na ameixa, polo incremento da súa demanda durante o Nadal. Si, as perspectivas son boas porque teñen que agora subir os precios, agora esta semana que ven sobre todo, eu penso que vai subir porque hai demanda, van subir tanto os precios do berberecho e sobre todo a ameixa, que é onde máis demanda hai, porque ainda hai unha semana subimos os topes da ameixa e, bueno, son cada día 13.000 kilos e queremos que vai baixar un pouco, pero aguantouse, vai a 8 euros a japónica, pensamos que vai chegar a 10 ou 10 e algo, e, bueno, pois estáse collendo a maioría os topes de japónica, babosa así que hai menos, é máis fina, pero os topes de berberecho todo o mundo os colle, e, bueno, moi ben, máis non se pode pedir. Pasada a campaña de Nadal, as concesións pecharán ata finais de xaneiro para dar descanso ao recurso. Os mariscadores volverán ao traballo en febreiro e marzo, e mesmo pode que en abril. O Cabildo estudará a posibilidade de alongar a campaña para compensar o peche pola toxina. Vámolo estudiar o Cabildo a ver o que facemos, non? A ver como vai indo febreiro e marzo, todo o mes de marzo vai ser traballar, todo febreiro, e despois vamos mirar, a mediados de marzo miraremos se traballamos algo en abril. Se traballamos tamén vamos traballar na zona de arriba, se traballamos, bueno, pero vamos esperar porque ainda faltan casi 3 meses. Sen embargo, aínda é cedo para tomar decisións, polo que haberá que agardar a ver como evolucionan as capturas e os prezos nos próximos meses. Seguimos en Noia, onde a Dirección Xeral de Patrimonio vén de autorizar que continúen as obras de ampliación do Museo do Mar. O Concello de Noia vén de superar un atranco importante de cara á construción do futuro Museo do Mar. As obras levaban paralizadas dende hai varios meses por patrimonio, ou atoparse nas excavacións parte da muralla medieval e dun tramo da calzada, así como tamén diverso pavimento desa mesma época. Esta circunstancia obrigou a realizar unha modificación do proxecto, que agora vén de recibir o visto bo da Xunta. É unha boa noticia, e unha noticia que se fixo agardar, porque levamos moitos meses pelexando e plantexando solucións para que Patrimonio dese o visto bo, pois lamentablemente supuxo un retraso significativo, pero bueno, ahora albíscase xa a luz ao final do túnel, unha vez que se concedeu esa autorización, que aínda que ven condicionada a que se cumplan unha serie de requisitos, pois supón xa un informe favorable, unha autorización para continuar as obras. O rexedor noiés confía en que as obras poidan retomarse xa no primeiro trimestre do vindeiro ano.
dado que é un proceso en aberto, é unha obra que ten un custe de en torno a 665.000 euros, é un concurso no que se vai a dar a posibilidad que se presenten todas aquelas empresas que así o desexen, e nese caso entendemos que o proceso de licitación pois vai a tardar entre 2-3 meses, co cual nos esperamos que a finais do primeiro trimestre deste ano 2018, aló por finales do mes de marzo, pois que poda estar axudicado e que podan iniciarse esas obras. Logo, levaríanse a cabo ao longo do 2018 e incluso nos primeiros meses do 2019. O obxectivo é, canto antes que este a disposición dos usuarios, é posible incluso que se poda poñer a disposición a planta baixa ou a primeira planta e despois que se terminen as actuacións complementarias nalgúna das demais. A aparición destes restos obrigou tamén ao Concello a introducir cambios nos usos do futuro museo, que destinará a planta baixa a centro de interpretación destes restos, para que poidan ser tamén apreciados polos visitantes que se acheguen ás novas instalacións. Falamos agora das actividades enmarcadas no programa de educación ambiental do GALP Ría de Arousa que vai levar a cabo na comarca do Barbanza. A importancia de coidar e preservar o medio ambiente. Isto é o que se pretende transmitir aos escolares coas actividades de sensibilización promovidas polo GALP Ría de Arousa, que esta semana recalarán en Ribeira. E este ano, pois no Concello de Ribeira vai a participar o Colexio Ballón, os nenos de quinto de primaria. Farán unha sesión na aula na que os rapaces recibirán as explicacións correspondentes que as actividades a desenvolver con todo aquilo vinculado co cuidado e protección do medio ambiente. O día seguinte, o venres 15, pois xa terá unha saída de campo e xa porán, pois digamos, entrarán en acción con esa recollida de materiais de refugallo e estarán acompañados, pois, evidentemente, por persoal que os guiará e que os orientará e intentando, bueno, pois facer, aparte de que sea unha xornada lúdica proveitosa, pois intentar conseguir eso, que é a concienciación entre os máis novos de ese cuidado e esa protección do medio. Ademais das sesións teóricas, os cativos realizarán traballo de campo nunha saída á praia, na que recollerán diverso material de refugallo para a súa reciclaxe. E nos vamos a centrar máis no reciclaxe, non? De feito, vamos a ter máis actividades nas aulas, o que se pretende que eles se acostumbren a separar o lixo, non? Por categorías, e tamén, bueno, pues para motivarlos, porque non deixa de ser rapaces, facer como unha especie de concurso con material reciclable que podan ser recollido nas praias ou que poda traer eles mesmos da súa casa, e que podan facer un concurso en donde, bueno, pues se vexa que poda reflejar en algunha figura, en algún tipo de estrutura, non, para que eles de algunha maneira, pues a actividade tamén sexa unha actividade lúdica, non simplemente unha actividade formativa. As actividades que xa se iniciaron o pasado ano pretenden ademais implicar ás familias na educación ambiental, de xeito que fomenten a recollida selectiva. Outra das pautas que vamos a introducir é o tema da familia. Vamos a intentar, ou mellor non todos os colexios, pero sí en algunos traballar con escolares pequenos, con escolares de 3 anos, e implicar os seus pais para que eles tamén podan concienciarse da importancia que ten non só por parte deles o respeto ao medio ambiente, sino tamén para a educación medioambiental cara aos seus fillos, non? Ata aquí o noso tempo de informar por esta semana. Nos estaremos de volta o vindeiro xoves á mesma hora aquí en Canal Rías Baixas. Mentres tanto, poden seguirnos a través da nosa web canalriasbaixas.tv. No horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca.